O alcalde de Boiro e a concelleira de Ensino quixeron dar hoxe a benvida aos máis de 200 nenos que participan nos campamentos de verán que se desenvolverán durante todo o verán en 4 sedes distintas. Este ano con 220 nenos, como cada verán con 4 sedes, aquí no CEIP Santa Baia, que é donde máis número de nenos e nenas acollemos, 140, estou falando de memoria, pero creo que non me equivoco. E logo temos, como sempre, as outras 3 sedes, que son o CEIP de Abanqueiro, o CEIP de Cespón e o Centro Social de Cabo de Cruz. Con esta ampla oferta de prazas que se ampliou con respecto ao pasado ano, o Concello aposta pola conciliación, ofrecendo ás familias un recurso de lecer durante o período non lectivo. É un servicio que poñemos á disposición dos pais e nais dos rapazos do noso concello para conciliar o verán, non? Porque, bueno, moitos dos pais e nais siguen traballando, entonces, bueno, a verdade é que é un servicio necesario e bo que se lle presta, bueno, en primer lugar, aos rapaces e tamén aos pais, non? Dende aquí, por darlle as gracias polo traballo á concelleira de Ensino, polo traballo que fixeron para facer posible que estes campamentos estén en marcha e, bueno, e como ven, pues deslocalizamos un pouquiño os campamentos, non? Temos presencia, sobre todo nas parroquias máis grandes do noso concello, para que os desplazamentos non sean grandes e valga a redundancia, pues conciliar e facilitar o máximo posible a esos pais, non? Aínda que dun xeito lúdico, todas as actividades están orientadas á educación en valores con actividades adaptadas segundo as necesidades educativas de cada grupo de idade.